Os tribunais volven dar a razón ás traballadoras de Coímba en Vilaxoán. Desta volta, o xulgado atendeu a demanda da CIGA de extinguir os contratos de 6 operarias fixas discontinuas. O sindicato alegaba falta de chamamento e de traballo efectivo. Os últimos meses de traballo foron a finais de 2024, dende aquelas foi unha loita burocrática, administrativa e xudicial a hora de facer a reclamación, evidentemente que ou houbera carga efectiva de traballo ou romper as relacións laborais destes contratos fixos discontinuos. Estamos agora nesta situación na firmeza, agardando o procedimento que é a firmeza desta sentenza que causará efectos inmediatos no tema do despido destas compañeiras co cal pechan ese capítulo laboral en esta fábrica de Coímba. A sentenza recoñece tamén a estas traballadoras as súas indemnizacións por despedimento improcedente. Así correspóndenlles 45 días por ano traballado no período previo á aprobación da reforma laboral do ano 2021. Despois son 30 días por ano traballado. Algunhas destas mulleres eran traballadoras de Coímba dende o ano 1987. Agora entramos no proceso da reclamación de embargo xudicial, senón amparo vía Fogasa, e tamén coa reforma laboral temos a que decir que temos unhas sentencias recoñecidas con indemnizacións moi potentes, pero que vía Fogasa e ca reforma as traballadoras e os traballadores van a ver recortadas eses importes. Non? Actualmente só hai 3 traballadores dados de alta en Coímba, pero a CIGA asegura que a factoría non retomou o traballo efectivo. Dende o sindicato destacan outra das cuestións recollidas na sentenza, a neglixencia e fraude de lei na contratación de fixos discontinuos. Vía sentenza nos dan tamén a razón ao que dende a CIGA sempre estamos a dicir que se está desvirtuando e desnaturalizando, utilizan mesmamente esas palabras, esta sentenza, os contratos fixos discontinuos, que deben de ser para contratacións periódicas en función tamén da produto a traballar, sexa neste caso bacalao ou outros como estacionados que son sardiña, etc. etc. Tras esta sentenza favorable, aínda queda camiño xudicial para os traballadores de Coímba. Dende a CIGA explican que terán que recorrer a esta vía para reclamar contías salariais e indemnizacións que a empresa aínda debeda. Ademais, teñen outro xuízo pendente dun traballador contratado de xeito indefinido.